Sí, ahí ya me queda fácil el coste. Ben, a verdade é que non ten perda escoitar a modestia do señor Tellado expresarse nesta tribuna, porque con él parece ser que o Partido Popular recupera a súa cara máis amable e o traballo político máis aderezado con sabedoría, argumentos e profundidade epistémica. Agardo saiban entender a miña ironía, porque desde logo cada vez que o escoito prodúceme de verdade abraio intelectual. Ben, por dicir algo amable. Ben, imos seguir. Nos non, como decíamos, o señor Tellado tamén aproveitou a súa ocasión para disparar contra todo o que se movía. Disparar contra Zapatero, contra o bipartito, disparar contra as mareas, por suposto, mareas de Podemos. Ademais, así, con esa sorna co que usted o dito constantemente, ignorando a realidade política. Sabemos que o fai por maldade e non por vontade política. Non, señor Tellado, aprenda as siglas políticas que figuran e saberá algo máis. Pero vostede vive na súa panacea ou no seu mundo superficial aéreo e polo tanto non se entera casi nada do que acontece ao seu redor. Isto dice usted, non pasa nada. Eu entendi no perfectamente claro, a vostede. Claro, non pasa nada. Ben, con respecto ao de canto peor mellor que decía o señor Tellado, canto peor mellor, nos consideramos que ese é o seu lema. Canto peor o fan, mellor podemos camuflar a realidade. Esa realidade que vostedes están ocultando, que vostedes manipulan e que vostedes aproveitan, lóxicamente, de forma ben interesada, tamén inteligente, lóxicamente, a intelixencia é saber manipular, o saben todos desde a época do señor Goebbels. A manipulación aplica unha dose alta de intelixencia para aplicar, para ter efecto. E vostedes o saben facer moi ben. Ustedes lo saben hacer muy bien, pero o que queda, o que quedará de su herdanza será precariado. No se rebatieron esos datos porque a desigualdad, según los índices de Gini, no dejaron de dispararse en Galicia y en el Estado. O longo de estos años, a fenda entre los que más teñen y los que menos, medró. Aquí hay 7.388 personas que posúen el 55% del PIB de Galicia. Viven na illa da oligarquía. Aí é onde vostedes gobernan. Claro, dicían, democracia. O señor Tellado sabe moi ben para quen goberna. Para esa minoría. Para esa oligarquía. Non para esa maioría social. Non, non. Porque vostedes saben moi ben que sustenta o poder. E que sustenta as redes do poder que vostedes viven. Das que vostedes viven. Esas redes saben moi ben de quen as sustenta. Por lo tanto, este proxecto de lei, que non é un proxecto de lei de debate, non é un proxecto de lei que podamos discutir máis que hoxe para dicir que non compartimos as súas formas procedimentais e non compartimos desde logo os argumentos, porque reitero, eu podería lerlle o que figura no texto que di recuperar na lei de orzamentos para 2017 as dúas pagas adicionais do complemento específico ou retribucións equivalentes. Eso figura no acordo, sí, figura. Figura no articulado, non. Eso é incuestionable. Figura no articulado a recuperación dos outros dereitos conculcados, pero que vostedes aproveitou para facer publicidade deles. Non. Neste proxecto non figuran. Entón non me veñan falando do que están facendo vostedes, que están recuperando dereitos conculcados, que están dando días de vacacións, que están favorecendo a conciliación laboral e familiar. Por favor, xa se ve como está o índice demográfico neste país, como están precisamente as estruturas do rural desabastecéndose e perdendo servizos a pasos axigantados e perdendo xente por ese motivo. E non deixemos de lado os números de docentes que se empregan, ás veces de forma desinteresada, pero desde logo houve perda de profesorado en Galicia. Os datos oficiais falaban de 1.250, quedándonos cos datos oficiais do Ministerio. E iso é así. E perdimos tamén capacidade de emprego no sector público, por moito que vostede agora veña facendo fachenda da OPE deste ano, da tasa de reposición deste ano. Pero
Sume todo o que se perdeu en postos de traballo ao longo destes anos. E fan unha suma e verá que perdimos capacidade nos servizos públicos, perdimos calidade e ademais a cidadanía perdeu o dereito de acceso a eses servizos, porque se introduciron copagos e repagos para acceder ao que era un dereito. E mesmo pasou coa sanidade, deixémolo aí. Sobre as emendas, ben, por favor. Con respecto ás emendas, como non pode ser menos, imos apoiálas porque defenden a recuperación íntegra do salario roubado á clase traballadora e, polo tanto, desde ese punto de vista, contará con o noso apoio. Nada máis e moitas gracias, señor Rón. Grupo Parlamentario.